A anulación da prórroga da concesión de Ence Lourizán é motivo de satisfacción no Concello de Pontevedra. Pro alcalde a sentenza é contundente e remata co que cualificou como un fraude de lei. Eu estou utilizando o término de dereito de pernada industrial, non? Porque non hai ningunha empresa que eu coñeza que se lle autorice a utilizar un terreno marítimo terrestre pois como a esta empresa de Ence, non? O sea, hai empresas que pecharon, que se trasladaron para o cumprimento da lei de costas e estes señores queren reiteradamente, por cuestións económicas, de ventaxas comparativas e incluso de agresión á lei de competencia, non? Agora o rexedor agarda que a sentenza da Audiencia Nacional faga recapacitar a dirección da factoría na busca dunha alternativa viable pro traslado. Eu creo que este é o primeiro mensaxe claro que recibe a empresa, non? Cando se lle apretou ali na reunión de Madrid, bueno, non negou a posibilidade de estudiar outras alternativas, non? Inda que dixo claramente que aspiraba que a sentencia fora favorable que pudera seguir mantendo a súa produción en Lourizán. Para Fernández Lores, a decisión do goberno de Mariano Rajoy de conceder unha prórroga a Pasteira ata 2073 foi froito dun cambalache político entre a empresa e o Partido Popular. Por iso lamentou o tempo perdido na procura do traslado. Perdeuse un tempo precioso para buscar unha alternativa que as ten que haber, non? En todo caso, eu teño que decir unha cousa que hai tempo que levo dicindo, non? Que non existe dinamismo económico, nin emprego, nin futuro, non? Para ninguna comarca, sempre que non se respete o medio ambiente. En canto aos traballadores da factoría que o sinalan como culpable da sentenza, o alcalde recordou que o Concello non ten competencia en política industrial e ordenación do territorio. Diríalle que disparan mal. Quen puxo en peligro os postos de traballo foi o cambalache do Partido Popular coa empresa buscando mecanismos ilegales que afortunadamente a Audiencia Nacional e o Tribunal Supremo deixou claro de que non hai outro camiño máis que deixar e recuperar eses terrenos que son de todos os pontevedreses, non? Por lo tanto, eu creo que se están equivocando de enemigo.